noites, señores espectadores da Televisión de Galicia. Desde a Praza de Armas, desde esa praza do Concello da cidade do Ferrol, boas noites de novo a todos os telespectadores da Televisión de Galicia. Como vían vostedes, que este tempo que non quere estar facéndonos compañía, pero sin embargo, aquí estamos todos, cumprindo pola nosa con esta obrigación de levarlles a todos vostedes estes acontecementos da Semana Santa que se celebran en a nosa terra galega. Temos tamén para levarlles a vostedes, pois, con unha meirande claridade, a un asesor religioso que é o padre franciscano Don José Isorna, no que, en primeiro lugar, temos que darlle a boa noite e moitas gracias por estar conosco para levarlles a todos os telespectadores as palabras e o senso religioso da retransmisión da Semana Santa e da procesión que hoxe estamos a vivir. Unha procesión que recorrerá as rúas de Ferrol e que recorre, ademais, xa dende o ano 1946, sendo o seu primer prioste o irmán maior don Demetrio Casares Fontenla, o meo que a cidade de Ferrol está moi agradecida por levar adiante esta Semana Santa. O mecinado fai poucos anos, aproximadamente son 2 anos os que fai que morreu don Demetrio Casares Fontenla, sendo seu fillo precisamente un digno continuador e sucesor deste recorrer de don Demetrio Casares. Foi, decíamos, un verdadeiro impulsor da moderna Semana Santa ferrolana, procesións estas da Xunta de Cofradías dos Dores que teñen unha expresión verdadeiramente singular, na que se entremezcla, pois, o puramente galego con ese carácter extrovertido tamén dos sentimentos do povo andaluz, en unha mistura. Deixou unha huella precisamente esas sucesivas generacións dos mariños de guerra que aquí se asentaron. Saben vostedes precisamente que esa cidade de Ferrolán, que chega precisamente os mariños constantemente ata aquí e deixan, chegando de outras latitudes e outros lugares de España, deixamos aquí os seus costumes tamén. Vexan vostedes como hasta incluso os rapaces se achegan a esta procesión da Misericordia e de María Santísima da Piedade. Padre Isorna, como é un pouco o senso da Semana Santa hoxe en día, no ano 1986, cambia ou non cambia ese senso? Para min vexo que non cambia, porque, como podemos ver, o senso religioso do povo español, e do povo galego sobre todo, vai aumentando. Hoxe dá gusto ver estas calles, estas rúas de Ferrol, cheas de xente, todas moi aferroadas, rindindo homenaxe ás imaxes que camiñan polas rúas. Vese nas súas miradas, nas súas olladas, como o fervor religioso que lle nace e brota no corazón, alumea no rostro, alumea na faciana. Non hai mellor expresión das xentes que mirar de pasadas, como alumean os ollos mirando, ollando as imágenes que pasan certo de nós. E a mí temos que decir, ven vostedes como toda a xente ten que resguardarse desa chuvia e do vento, que parece que todo quedou un pouco amainado a esta hora das 11 menos 20 da noite, realmente o vento durante toda a tarde, depois posteriormente a chuvia, que fai aproximadamente pois como 10 minutos que parece que deixou como dando paso a esa procesión que esta noite parece que por fin pode sair ás rúas. Temos que decir tamén que anteriormente saiu a procesión, tamén neste Xoves Santo da Cofradía dos Cabaleiros do Santísimo Cristo, que poido sair precisamente ás 8 da tarde e poido facer o seu recorrido polas rúas ferrolanas. Señalemos tamén que nesta procesión que lles ofrecemos en directo dende Ferrol, procesión do Santísimo Cristo da Misericordia, participan nela 11 cofradías e 5 pasos da Unión de Cofradías da María Santísima dos Dores. Digamos que esta unión de xuntas de confradías ten como prioste o hermano maior don Demetrio Casares Vich, fillo do que falábamos anteriormente, finado xa don Demetrio Casares Fontenla, que é ese fiel continuador da obra realizada polo seu pai. E nestes momentos están vostedes xa escoitando os primeiros ecos da música que nos trae a banda de cornetas e tambores e gaitas de Ferrol. A agrupación nacida no seno das confradías de Dores fai agora pois aproximadamente 3 anos e que acompaña sempre máis as saídas profesionais desta irmandade. Chegan, aquí está esta banda de cornetas, tambores e gaitas de Ferrol. Escoiten, ademais, a música abrindo este paso xa profesional da noite da procesión
do Santísimo Cristo da Misericordia e María Santísima da Piedade. Nestes momentos a chuvia volve a facer acto de presencia na noite ferrolana. Aquí ven vostedes, esperemos, desexemos por todos de verdade que non ocurra nada para que podamos continuar con esta retransmisión da procesión que Televisión de Galicia está a ofrecer cando son xa 11 menos 20 da noite. Vemos aquí a solemnidade desta procesión da Misericordia, do Cristo da Misericordia. Nesta noite parece que somos pesados, pero evidentemente a chuvia non nos quere deixar nesta noite. A primeira das cofradías que participa nesta procesión é a cofradía de San Juan Evangelista. Desta cofradía temos que decir que existe un blanco hábito e o seu capuz penitencial desta cofradía contrasta co vermello da capa sobre a que luce a cruz de Malta destes cabaleiros que da antigua orden de cabalería. Podemos explicar un pouco a que consisten isto das confradías? As confradías, ya sabes, e sabemos todos, que é o mesmo que unha asociación de cristianos que se compromete á observancia dos estatutos ou dun reglamento de vida piedosa baixo a presidencia dun prioste a dar culto especial a un misterio da vida do Noso Señor ou de Nosa Señora, Nai de Deus, e tamén a vivir unha vida verdadeira, de verdadeira irmandade cristiana, en oración, en penitencia, sen descoidar a atención e o socorro dos pobres, ou dos enfermos, ou dos máis humildes, ou se que decimos, dos marginados. As confradías, dende o punto de vista xurídico, ou do dereito,
poden ser de dereito diocesán ou tamén de dereito pontificio. A segundo os seus estatutos se sexan aprobados ou tendo a licencia do señor bispo ou tendo a licencia do mismo Papa, do sumo pontífice. Son, pois, unhas asociacións de cristiáns que se esforzan por vivir máis intensamente a vida do Evangelio, a vida cristiana. Explicación do Padre Sorna, asesor religioso, nesta retransmisión da procesión do Cristo da Misericordia, unha procesión que pasada por auga. Aquí ven vostedes o primeiro paso, a primeira cofradía, decimos que está abrindo esta procesión despois desa banda de cornetas e tambores de Ferrol. Vexan vostedes os primeiros planos desta cofradía de San Xoán Evangelista. Sigue a chuvia cada vez con máis insistencia. Aquí chegamos. Vexan vostedes os xóvenes mozos, precisamente esa ilusión, esa forza da xuventude, soportando a carga do primeiro dos tronos, trono da oración do Huerto dos Olivos. É unha composición esta que posteriormente veremos, vexan neste momento de esforzo, porque digno de mención de que vostedes vexan esa ilusión con que a xuventude ferrolana, unha xuventude que está facendo precisamente que esta Semana Santa recobre noves bríos que tiña xa antaña nesta cidade ferrolana. Vexan vostedes ese paso do que falábamos anteriormente, que é o primeiro deles, oración no Huerto dos Olivos, que é unha composición realizada por Masaguet nos seus talleres de Olot en Girona. Este paso foi doado polo excelentísimo concello desta cidade. A ornamentación floral vistosa, como todos ustedes poden comprobar, ao igual que xa todos os demais tronos, foi realizada pola floristería Toxo, neste caso. A restauración tamén das imaxes foi realizada por un discípulo do famoso tallista ferrolano Don Guillermo Peano. Que podemos decir deste paso tamén, Padre Sorna, en canto motivo da oración no Huerto dos Olivos? É un motivo fondamente evangélico. Xa sabemos que hoxe, nunha noite como a de hoxe, vai xa case que 2000 anos, chegou Xesús cos seus discípulos a unha finca, a un horto, chamado Xesemaní. E li dixoles: sentádevos aquí, mentras eu vou orar. E levando consigo a Pedro, a máis a dous fillos do Zebedeu, empezou a poñerse triste e a sentirse fondamente angustiado. E dixoles: morro de tristura, quedade aquí e vixiade comigo. E avanzando un pouco, veu o rostro en terra, mentre rogaba: meu pai, se é posible, arreda de min este cáliz, pero non se faga o que eu quero, senón o que queres ti. E voltando a onda aos discípulos, atopounos dormindo, e díxolle a Pedro: sei que non podes velar comigo tan siquera. Estade alerta e rogade para que non se vos someta a tentación. O espírito está disposto, pero o corpo, a carne, é débil. E redándose de novo, por segunda vez, puxos a rogar dicindo: meu pai, se non é posible librarme deste trago, fágase a túa vontade. E volvendo de novo, atopounos dormindo, pois caíanselle os ollos co sono. Deixándos, arredouse de novo e puxose a rogar por terceira vez, repetindo as mesmas verbas. Despois, voltos son dos seus discípulos, díxolles: con que aínda dormides e descansades, pois sabede que xa chega a hora, e o Fillo do Home vai ser entregado ás mans dos pecadores. Ala, erguédevos e vaiámonos, que xa está aquí o que vai entregar. Este é o que recordo ao paso de hoxe que estamos contemplando pola rúa Ferrolán. Primeiro dos pasos desta procesión do Cristo da Misericordia e María da Piedade, trono de oración no Huerto dos Olivos. Esta composición feita por Masaguet neses talleres do Olot, como decíamos anteriormente, en Gerona. Vexan vostedes aí o paso dos costaleiros levando adiante ese trono, soportando esa inclemencia do tempo. Detrás xa veña ademais a banda da Cruz Vermella de Vigo, agrupación que participa nestes desfiles profesionais dunha forma desinteresada.
ten esta... Se despide xa, por tanto, o trono de oración no Huerto dos Olivos, cos costaleiros aí dándolle bandazos dun lado a outro para levar adiante, pouco a pouco, retirándose xa ao ritmo que marcan precisamente os tambores que abriron a banda de cornetas, tambores e gaitas do Ferrol. Chega precisamente detrás deste trono, como xa decíamos anteriormente, a agrupación da banda da Cruz Vermella de Vigo que participa neste desfile profesional, que está ao mando, neste caso, do brigada señor Penelas. Escoiten vostedes esta banda. Comprobando vostedes ahora, escoitando a música que fai a banda da Cruz Vermella de Vigo, como decíamos tamén anteriormente, que é unha banda que participa dun xeito totalmente desinteresado coa práctica totalidade das persoas que interveñen nesta procesión da misericordia, e que hoxe incluso pode ter moito máis mérito debido a esa inclemencia climatolóxica que ten que soportar as persoas que están actuantes hoxe nesta procesión. Chega neste momento a terceira das cofradías, que ademais ten unha característica especial, porque son dúas as cofradías que participan nesta procesión que están compostas por elementos femininos. Esta é a cofradía do Santísimo Cristo do Socorro, unha cofradía, como decíamos, femenina, fundada no ano 1984 como tercio do Cristo da Misericordia, que integra, por suposto, as mulleres nas celebracións litúrgicas como froito das inspiraciones emanadas do Concilio Vaticano II. O hábito, como poden, está composto por capuz e sayal negro, coberto por unha capa de color verde. Ven vostedes que precisamente despois desa cofradía ven a cofradía da Santa Cena, e despois ven detrás dela o trono da Santa Verónica, que nestes momentos están a ver xa nas súas pantallas. O trono da Santa Verónica, que é unha talla de madeira policromada, obra de Baldomero Baño do século XVII, e que na primitiva capela de San Xiao, San Julián e de San Ferreol se veneraba ata a súa demolición con motivo da construción dos arsenais militares no século XVIII. Sae profesionalmente acompañado ao noso pai Jesús Nazareno desde o ano 1610. Os adornos florales, como xa decíamos anteriormente cando pasamos a ver o trono da oración no Huerto dos Olivos, están feitos magníficamente, como vostedes poden comprobar, por a floristería Toxo. Decíamos tamén que con respecto a este trono da Santa Verónica leva un hábito morado, unha capa de terciopelo negro e aplicaciones, ademais, en ouro. Diante precisamente deste trono da Santa Verónica, que nestes momentos están a ver nas pantallas da súa televisión, figuraba a cofradía da Santa Cea, hermandade fundada a comenzos dos anos 50, que luce como indumentaria un capuz e hábito blancos e babero e unha capa de color azul. Aquí podemos ver todos o retrato que o señor lle deixou esculpido nese ano a muller Verónica, por esa valentía que esta muller tuvo cando saleu ao encontro na rúa da amargura do señor que pasaba ca cruz aos lombos. Esa mostra de valentía foi agradecida polo señor deixándolle o seu retrato nese pariño que colga das súas mans. É unha santa tradición que nos ven de moi antergo
e que ven a dicirnos o ben que se portaron as mulleres na pasión de noso Señor Jesucristo. Mostrou a valentía do corazón esta muller pasando por encima de todos os respetos humanos e ao mesmo tempo tuvo tamén a xentileza Jesús de deixarlle ese recordo do seu rosto estampado nese panín. É unha lección espiritual moi grande para nós de saber salir con valentía ao encontro do Señor cando vemos que anda altrachado, que anda perseguido e incomprendido. O que ten un corazón forte como esta muller pode facer co Señor a mesma acción que ela valentemente fixo nas rúas frente aos enemigos de Jesús. Non nos queda máis que destacar tamén que esa xuventude que estás a golpar precisamente nas rúas ferrolanas e non somente asistindo á procesión como meros espectadores, senón tamén vexan vostedes como participan dun xeito totalmente activo levando seus lombos eses tronos, eses pasos que algún deles, como veremos posteriormente, chegan a pesar preto dunha tonelada, nada máis e nada menos. Esa alegría, esa fe, esa ilusión que move a xuventude, esa mocedade que dá gusto velos ilusionados nestes momentos da celebración da Semana Santa en Ferrol. O paso do trono da Santa Verónica precedido por aquelas cofradías que anteriormente citábamos, a cofradía do Santísimo Cristo do Socorro que vostedes ven que vía nun primer plano con esas capas verdes, e a cofradía da Santa Cea que preceden, decíamos, a este trono da Santa Verónica, está facendo o seu paso pola Praza de Armas, Praza do Concello do Ferrol. Dúbidas que romanos teñen corazón e saben comportarse como vos cristianos en todas as circunstancias da vida e dun xeito moi especial nesta Semana Maior, Semana da Paixón e da Morte e da Resurrección do Señor, tomando parte, como todos vostedes poden comprobar, nestes cultos litúrxicos e formando nos seus desfiles profesionais, compartindo as dores, as angurias e as soedades co Señor e ca súa nai, como neste caso. E celebran, como non tamén, pois, esa romaxe e romería ca Nosa Señora do Monte do Chamorro, tan coñecida en Ferrol, despois do Domingo da Resurrección. Hai que dicir tamén unha característica moi especial da Semana Santa galega, e o padre Xor nada máis pode corroborar, esa historia dunha famosa galega que alou polo século IV, Eteria ou Eseria, non sabemos exactamente se é unha monxa ou non era unha monxa, pero que era unha galega que recorda as primeiras celebracións da Semana Santa na historia, é así. Monxa parece que non era, mais ben era unha muller nobre, con bastantes posibles económicos. E entón, alá polo século IV, pois pensou viaxar a Palestina e aos lugares santos. Efectivamente, fixe ese viaxe e deixounos unhas memorias, uns recordos de esos viaxes, polos cales nos podemos hoxe conocer cales eran os costumes antergas que tiñan os cristiáns daquel tempo. Esta dona galega foi hoxe biografiada polo pai Agustín Arce e publicoulle a BAC a obra esa de investigación
en donde dá unhas noticias moi importantes sobre o viaxe que fixo aos lugares santos. Hoxe, neste Xoves Santo, é un momento moi importante para recordar a esa gran galega. A Santa Verónica despedíndose tamén xa dirixíndose ao seu lugar onde saíron anteriormente a Igrexa dos Dores. Detrás deste trono da Santa Verónica irán posteriormente unha banda de exploradores de España do grupo 19 de Ferrol que posteriormente poderemos escoitar. E non queda ademais nesta explicación do Padre Sorna prácticamente dita de Teria ou de Xeria, como vostedes desexen, porque os dous nomes así están aceptados, pero que tamén existen escultores galegos importantes, como o caso de Gregorio Fernández, que é un mestre dos mestres da escultura policromada, da imaxinería. Despedimos tamén nos a Televisión de Galicia, a Santa Verónica, que fixo este paso, decíamos, por esta praza de armas, a praza do Concello da cidade de Ferrol. E vexan vostedes xa esa banda que anteriormente facíamos referencia, banda de exploradores de España do grupo 19 de Ferrol. Unha banda que está composta por 40 tambores e gaitas e fundada no ano 1965, da cal escoitamos agora esta peza que están interpretando. Banda de exploradores de España do grupo 19, vexan vostedes xa ao fondo pola rúa Ferrolán como chega a quinta das cofradías, cofradía de estudantes de Xesús atado a columna, cofradía fundada no ano 1975. Como ven vostedes, o seu hábito constituye sayal vermello con un capuz roxo e con unha capa blanca. Vexan vostedes esta cofradía de estudantes de Xesús atado a columna. Susto deixar pasar esta retransmisión sin facer unha semblanza, unha glosa da persoa don Demetrio Casares Fontenla, de que xa falamos anteriormente, o mesmo ferrolanísimo farmacéutico da Mariña de Guerra, don Demetrio Casares Fontenla, que é un contundente testemunha da ética e da estética penitencial desta poboación ferrolana. Nado no ano 1904 e finado no mesmo Ferrol no 11 de abril de 1983, por tanto, eses 3 anos dos que anteriormente falamos. Vexan vostedes xa tamén no fondo da rúa como chega o terceiro dos pasos. Esta é a cofradía do noso pai Xesús Nazareno, que tamén fundada no seno das cofradías dos Dores no ano 1948. Está o seu hábito composto de capuz negro, capa amarela, de amarelo ouro e sayal morado. Vexan vostedes esa panorámica do Concello Ferrolán nesta praza de armas, o praza do Concello, que pese as inclemencias climatolóxicas aquí están presentes, como é ese pobo ferrolano que sabe ser e que sabe estar neste momento da celebración da Semana Santa. Chega nestes momentos o paso que facíamos anteriormente referencia, o trono do noso pai Xesús Nazareno, que chega ao fondo da rúa, sobre un trono de madeira de teca plateado, ao lume, vai a talla a tamaño natural do noso pai Xesús Nazareno. É unha obra realizada en caoba e castiñeiro no ano de 1863 polo escultor Francisco Guerra Felipe.
que según reza nos arquivos desta congregación costou, naquela época, por suposto, 1.400 reais de vellón. O 29 de decembro de 1863, don Ponciano Carciniega, bispe de Mondoñedo, cabaleiro de Grau, concedeu 40 días de indulxencia, máis 50 días de indulxencia concedidos polo doctor don Lourenzo Barili, asistente ao solo pontificio nuncio apostólico da súa santidade, a todos os que les decía concedeu esa indulxencia por cada vez que devotamente recen o credo, o Padre Nuestro, o fagan un acto de contrición ante esta imaxe de Xesús Nazareno da capela dos Dores desta cidade. Vexan vostedes a túnica realizada tamén polas madres adoratrices de San Roque, bordado en ouro sobre un terciopelo vermello confeccionado no presente ano, ademais de 1976. Curioso ver tamén os xóvenes dos que xa falamos, porque é necesario falar deste, ten un mérito impresionante a parte desa carga, desos kilos que levan encima, precisamente, desos seus lomos, pero vexa vostedes o compasado ritmo que levan e que van marcando esas bandas de gaitas e de tambores que están tamén animando este festexo profesional da Semana Santa ferrolana. Seguimos con este paso, con este trono do noso Pai Xesús Nazareno. Xesús chamábase Nazareno porque, como sabemos, naceu en Belén, pero criouse en Nazaret. E contanos o Evangelio que un día chegou precisamente a Nazaret, que podemos chamar a súa patria. Era un sábado, entrou como era costume na sinagoga, levantouse para facer a lectura e deronlle o libro do profeta Isaías. Abriu e atopou un paisaxe que decía: o Espírito do Señor está sobre de min, pois el foi que me unxeu para proclamar a boa nova aos pobres. Envioume para lles anunciar a liberación dos captivos e a vista aos cegos, para lles levar a liberdade aos asoballados e proclamar o ano de gracia do Señor. Desa liberdade e desa gracia estamos hoxe no mundo gozando todos os cristianos, porque é a liberdade de Deus que nos trouxe este Nazareno para nós vivir no mundo de sempre, e sobre todo no mundo de hoxe, que é o que nos toca vivir. O ritmo compasado dos mozos soportando o peso do trono do noso Pai Xesús Nazareno, e diante deles está esa cofradía do noso Pai Xesús Nazareno, a sexta das confradías que pasa hoxe por diante desta praza e fai o recorrido desta procesión do Cristo da Misericordia. Vexan vostedes, dadas esta cofradía do noso Pai Xesús Nazareno, composta por ese capuz negro, esa capa de color amarillo ouro, e ese o sayal morado. Observen vostedes como agora a continuación os xóvenes que levan ese trono de Xesús Nazareno siguen acompasando, erguen nos seus brazos en señal de xúbilo. Sin lugar a dúbidas, é o día clave no acontecer da Semana Santa. É indudablemente un dos días claves nesta Semana Maior da Paixón. As 8 da tarde hoxe en Ferrol saía xa do Santuario das Angustias un gran fervor religioso dos participantes que, como decimos xa, iremos reiterando hoxe con máis ainda por esta climatoloxía adversa, saía esa procesión da Cofradía das Angustias. O primeiro paso no de Xesús Nazareno de Mediaceli sobre un trono barroco compostelano, que ás 8 da tarde recorreu as rúas compostelanas. As rúas ferrolanas, perdón. Neste momento tamén o paso do noso Padre Xesús Nazareno
Vaise tamén despedir por este ano da procesión do Cristo da Misericordia, facendo como fixeron os anteriores tronos a súa entrada tamén do punto de saída da procesión. Vesa neste momento a imaxe de Xesús Nazareno co concello, o edificio do concello Frolán. Despedimos tamén, Televisión de Galicia despide ao noso pai Xesús Nazareno, a eses xóvenes que van, que por suposto ese sí que non suban, porque gracias a esa chuvia e a ese frío, a esa inclemencia climatolóxica poderán soportar mellor o rigor do peso físico, anda que contentos por soportar o peso espiritual que levan en riba con esa significación que ten o Xesús de Nazaret. Vista de novo do concello Ferrolán cando son as 11:15 no reloxo deste concello, como vostedes poden comprobar. E véxanse tamén a banda de gaitas e tambores de Agarimo, unha banda composta por membros do grupo Agarimo de Catabois e da Escola de Gaitas do excelentísimo concello de Mugardos. Preto de aquí son tamén estes rapaces. Nesta ocasión, para a súa participación nos desfiles profesionais, cambiaron o seu tradicional atuendo típico galego, co que soen sempre actuar, polo dos negros hábitos penitenciais, por aquelo de estar de acordo, evidentemente, co motivo religioso e co motivo, hasta si queren vostedes, unha certa tristura deste Xove Santo no que se recorda esa morte de Xesús. Despedimos tamén esta banda de gaitas e tambores de Agarimo, de Catabois e da Escola de Gaitas do excelentísimo concello de Mugardos. Vexan vostedes a rúa Frolana atiborrada de público chegado para rendirlle homenaxe nesta procesión ao Cristo da Misericordia. Que podemos falar, Padre Isorna, da palabra misericordia? Ten algunha característica, algunha connotación especial esta palabra? Sí, efectivamente, la palabra misericordia está formada por tres palabras latinas que vengan a decir misericordatum, un corazón que se da a un miserable, que se dá a un pobre, que se dá a uno que necesita amor. Pois os homes de hoxe están moi necesitados de misericordia. Ben, moi ben, o Santo Pai, o Papa, nunha carta encíclica escribeunos sobre esa misericordia de Deus, dicíndonos que rico en misericordia, vives en misericordia. E hoxe, nós aquí en Ferrol, podemos advertir nas rúas como esa misericordia de Deus se manifesta nos rostros, nos corazóns e nas almas de todos os ferroláns, pero sobre todo nesta xuventude ferrolán que amosa ter un alma tan musical, un alma belida, un alma fermosa por esa leticia e por esa alegría que amosa cando leva encima dos seus lomos a noso Señor Xesucristo. E non somente esa xuventude da que fala o Padre Isorna, senón tamén os máis pequeniños de toda a casa. Aí están tamén formando parte desa confradía da Virxen da Esperanza, que é a que chega nestes momentos a procesión do Cristo da Misericordia. Se antes decíamos
que pasaba en terceiro lugar a Confradía do Santísimo Cristo do Socorro e tiña a característica de que era unha das dúas confradías que está formada por elemento femenino. Aquí chega precisamente esa segunda da que falábamos, a Confradía da Virxen da Esperanza. É unha confradía, por tanto, formada por mulleres, é fundada no ano 1984, 2 anos ainda de formación. Digamos que a imaxe patronal desfila por primeira vez no Martes Santo este ano e luce como indumentaria penitencial ese capuz e o hábito verde e unha capa negra. Cofradía da Virxen da Esperanza, o seu paso pola Praza de Armas detrás desta cofradía da Virxen da Esperanza xa ven vostedes ao fondo chegar a Confradía de Cabaleiros do Santísimo Cristo da Misericordia. Aquí temos esta cofradía dos Cabaleiros do Santísimo Cristo da Misericordia, que baixo a advocación do Santísimo Cristo da Misericordia se constituíu no ano 1945. Esta cofradía de Cabaleiros, titular desta procesión, ademais, o seu hábito, como poden vostedes comprobar, está composto por un capuz de terciopelo negro bordado en prata polas madres adoratrices, as mesmas que precisamente foron as que fixeron o manto de Jesús Nazareno que anteriormente vimos no seu paso, esa capa, ese manto de color vermello que adornaba a Xesús de Nazaret, feito por esas madres adoratrices que fixeron tamén este manto negro bordado en prata que forma o hábito desta confradía de Cabaleiros do Santísimo Cristo da Misericordia, titular desta procesión. Levan tamén, como poden ver, esa capa blanca e o hábito de raso negro. E xa ao fondo poden ver vostedes esa imaxe do Cristo crucificado, ese trono do Santísimo Cristo da Misericordia. Chega precisamente sobre un trono de madeira confeccionado nuns talleres ferrolanos. Va a imaxe crucificada do noso Pai, o Santísimo Cristo da Misericordia. Erguen neste momento os xóvenes ao paso por esta praza de armas. Sonan os aplausos de toda a xente entusiasmada ao paso deste Cristo crucificado e o son desas gaitas, desa música tan galega. Vexan vostedes estes mozos como erguen ese trono do Santísimo Cristo da Misericordia. Digamos que este trono do Santísimo Cristo da Misericordia é unha réplica do orixinal que se venera en a Capela dos Dores, cedido polas madres do Cristo Rei desta cidade. Orixinal adquirido por esta confradía o 6 de setembro de 1868 e obra de Baldomero Baño, dunha talla realizada en castiñeiro policromado, e fixo o seu primer desfile procesional na Semana Santa no ano 1869. De novo desta xuventude, desa mocedade galega, ferrolana neste caso, levando os seus lomos e teñen a imaxe do Cristo crucificado, o trono do Santísimo Cristo da Misericordia. Hai que señalar tamén que este trono do Santísimo Cristo da Misericordia vai escoltado por unha escuadra de gastadores e os banderíns das brigadas.
Xa pola parte traseira vemos agora esa cruz do trono do Santísimo Cristo da Misericordia, que como fixemos nos anteriores pasos tamén damoslle esa despedida nesta noite na que se celebra esta procesión precisamente dese Cristo crucificado, dese Cristo da Misericordia. Decimoslle tamén un adeus a ese Cristo da Misericordia. Vemos xa eses penitentes descalzos que tamén nesta noite, con máis mérito que ningunha posiblemente, aínda que a eles a climatoloxía, a eles a chuvia e moitas outras cousas que se podían poñer por diante, non lles afectarían para nada para levar adiante a súa fe, a súa religiosidade, ese senso ademais de entender a vida como eles entenden. Padre Isorna, que senso pode ter hoxe en día, no ano 1986 precisamente, este tipo de penitencias, neste caso, estes penitentes descalzos? É un senso extraordinario de entrega ao Señor, de homes ou mulleres que pensan en canto o Señor padeceu por nós. En esta tarde do Xoves Santo, pensando nese gran amor que el tivo por nós, quere amosar dunha maneira experimental, dunha maneira penitente, dunha maneira crucial, canto tamén eles queren amar a noso Señor Xesucristo. Como ves, e como vemos todos, collen unha cruz, abrazan esa cruz e van polas rúas con ela ao lombo, para dicirnos que a vida para todos é eso, é unha cruz. E o senso que ten a cruz na vida é precisamente o senso da redención, é o senso do amor. Non hai persoa no mundo que non teña unha cruz, que non leve unha cruz, pero o xeito de levala, como levan estos, con amor, con entrega, con generosidade, é un senso moi grande ao dor humano. Aquí chegan ese paso o que falábamos anteriormente, escoltado pola escuadra de gastadores e banderines da brigada do cuartel de instrucción de mariñería desta praza ferrolana. Neste caso estamos a ver a banda do cuartel de instrucción de mariñería da praza de Ferrol, que acompañan precisamente a presidencia desta procesión do Cristo da Misericordia. Tamén a eles, neste caso, damos a despedida como le damos a todos os pasos e a todas as bandas que van pasando por diante das nosas cámaras situadas nesta praza de armas, a praza do Concello da cidade de Ferrol. Chega xente agolpada nesta praza de armas na noite da procesión do Cristo da Misericordia, retransmisión que en directo está a ofrecer Televisión de Galicia cando son xa as 11:25 da noite. Unha noite que, como ven, non influye nin tan siquera para que os menos tengo así na rúa disfrutando deste espectáculo, disfrutando do fervor con que a xente, os ferrolanos neste caso, están nas rúas acompañando ao Cristo da Misericordia nesta noite de Xoves Santo. Escoiten vostedes eses aplausos, auténtica demostración de fe e de fervor que ten este pobo ferrolano, que se suma como ninguén, aínda que, por suposto, existen moitos puntos de Galicia, moitas festividades da Semana Santa, pero que este ano que posiblemente por quedar tan arriba esta Semana Santa no calendario, pois non acompaña o tempo e desluce, si quer un pouco o espectáculo, digamos, externo, pero que posiblemente o espectáculo interno aínda medre máis, porque consideramos e cuidamos que este ten moito máis mérito do que debe ter ir a un bello sol esta noite evidentemente non. Padre Isorna, que lle parece todo o espectáculo esta noite de Ferrolán? É maravilloso.
realmente non pensei que en Ferrol había tanto fervor religioso como manifestan esta noite os ferroláns. Quedo maravillado sobre todo da xuventude. Hai que ter moita esperanza na xuventude española e na xuventude galega, porque cando levan os pasos con este garbo, con esta emoción, con esta dignidade, hasta con este xesto musical, como levan estes jóvenes ferroláns, estes jóvenes galegos, é para ter moi fondadas esperanzas da xuventude do día da mañá. Chega a novena das cofradías, número 9, a cofradía do Santo Entierro. Esta é unha cofradía dos cabaleiros do Santo Sepulcro con hábito totalmente negro, como vostedes evidentemente poden comprobar, coa cruz do Santo Sepulcro, que levan precisamente sobre o peito. Digamos que é unha cofradía que impresiona sobre todo, decíamos, por a súa devoción e por o seu recollimento. Que estamos a ver neste momento, que fai a número 10 desta procesión do Cristo da Misericordia, é a venerable, real e moi ilustre confradía de María Santísima dos Dores da Orden Terceira de Servitas. Digamos que esta sagrada congregación, ahora mesmo nas imaxes precedida pola confradía do Santo Entierro, pois esta sagrada congregación que ven detrás, con esas capas azules, erixiuse na antiga iglesia de San Ferreol o día 6 de decembro do ano 1750, reinando naquel momento a súa majestade Fernando VI. Vexan vostedes xa o trono da Santísima Virxen da Piedade, un trono portado por xoves ferrolanos cuyo peso supera neste caso, como xa decíamos anteriormente, a tonelada. Está rematado por un dosel que sobre 8 varales de castiñeiro dan un teito de terciopelo azul e negro, imaxe da Nosa Señora, a nosa Mai María Santísima da Piedade. Talla, temos que decir, que de caoba policromada de principios do século XVII, obra do escultor da escola andaluza Jacobo Alba. Viste un traxe de encaixe blanco con un manto de terciopelo azul. Esta confradía que temos agora diante do trono da Santísima Virxen da Piedade, que fai o número 11 destas confradías que pasaron hoxe nesta procesión do Cristo da Misericordia e da Virxe da Piedade, é a confradía da Santísima Virxen da Piedade, precisamente, que vai escoltando a súa señora. Figura como data de constitución o 9 de febreiro de 1947. Neste momento, vexan como dá volta e como xira o trono desta Santísima Virxen da Piedade, despedíndose de todos aqueles que ao seu paso van quedando detrás. Unha despedida evidentemente física, pero non unha despedida espiritual, porque quedan todas as almas destes e demais xentes. Como todos vostedes non están presentes aquí en Ferrol, pero sí están a través das pantallas de televisión de Galicia, vendo e comprobando non somente ese fervor da xente ferrolana, sino tamén o fervor de todos vostedes que siguen con auténtica fe a retransmisión da procesión do Cristo da Misericordia, voltando xa de novo cara a nosas cámaras o trono da Santísima Virxe da Piedade. E de novo eses pés, neste caso, desa xuventude, na que tanto incidimos hoxe nos nosos comentarios, porque é digno de ter en conta, tanto o Padre Sorna, que tamén realmente desa xuventude, que lle impresiona precisamente, de que con ese espírito esta noite de Xoves Santo este acompañando a Xesús de Nazaret e a Virxe da Piedade.
trono da Santísima Virxe da Piedade e volven a destendelo sobre os ombros. Que supón esa figura da Virxe, Padre Isorna? A Virxe da Piedade neste caso. O tiro da piedade é moi expresivo na liturgia cristiana e, sobre todo, na vida nosa, na vida cristiana de cada fillo de María. Porque, como sabemos, o corazón de Nosa Señora é un corazón profundamente, fondamente maternal. A piedade dela para con Noso Señor cando era neniño en Belén, a piedade dela cando era neno en Nazaré, a piedade dela cando veu por las rúas da amargura en Xerusalén, como será o día de mañán, a piedade dela para todos os enfermos e para todos os necesitados é realmente o corazón da Virxen Nai de Deus a que nos infunde tamén a nós esa piedade, esa devoción que todos lle temos e queremos ter cada día máis. A piedade é, como di San Pablo, útil para todo. O home que vive con piedade, vive con xentileza, vive con dignidade, vive con senso da vida, vive con unha caridade para cos demais seus irmáns, vive casi que un día de Xoves Santo, porque a piedade lévanos dereitiños ao cenáculo, lévanos ao sagrario, lévanos ao purgatorio, lévanos ao altar de Deus. O trono do corazón da Virxen da Piedade é digno de ser querido e amado por todos nós. O trono da Virxe da Piedade, o dio Padre Isorna, debe ser tido en conta por todos nós. Digamos que esta imaxe do trono da Santísima Virxe da Piedade é un traxe de encaixe branco con un manto de terciopelo azul e que está escoltado, ustedes ven precisamente no ángulo inferior das súas pantallas esquerdo, a escuadra de gastadores dos banderíns do Reximento de Infantería Mérida número 44 desta Plaza Ferrolán. Marcha tamén a Santísima Virxe da Piedade de retiro, acompañado por ese ritmo cadencioso, pero un ritmo acompasado deses xóvenes ferrolanos que hoxe rinden tributo a esa Virxe da Piedade, comprendendo o esforzo, o sacrificio da Nai de Deus no momento do sofrimento. Despedimos tamén con todo agarimo, con toda devoción e con todo fervor a nosa Nai, a Santísima Virxe da Piedade. Decímoslle non ese adeus físico, nin tan siquiera ese adeus espiritual, porque ela continúa, por suposto que sí, nas almas de todos aqueles fervorosos. Decíamos que a esta Santísima Virxe da Piedade que agora acompaña precisamente o seu retiro e a escuadra de gastadores e de banderíns do Reximento de Infantería Mérida número 44 desta plaza, que como sempre, como vos militares, facendo honra no seu estilo, marcan o paso, acompañando con seriedade, hombría e sobriedade o paso do trono da Santísima Virxe da Piedade. Chegan de novo os penitentes ás rúas compostelanas, pechando xa esta procesión do Cristo da Misericordia da Santísima Virxe da Piedade. Vexan vostedes esta espectacular imaxe na praza de armas da cidade de Ferrol. Os pés descalzos.
vexan vostedes eses pés descalzos, impresionante, como decía anteriormente, esta imaxe que nos ofrecen os nosos compañeiros, esas cadeas arrastrando, posiblemente, neste momento, poda significar ese peso, esas culpas, esas lamentacións que moitas veces levamos os homes e que recollemos sin querer moitas veces ao longo de todos os días. Pode ser así, Padre Isorna, esas cadeas que representan un pouco o peso da vida. Tanto que sí, pode ser así. Vemos que son todos esos instrumentos penitenciales. Nestas cadeas, en estas cruces, podemos vernos un signos de penitencia, ou tamén un signos de agradecimento por favores que Deus nos fixo, ou tamén de esperanza para alcanzar favores celestiais. Ten moita significación o sufrimento na vida do home, pero cando ese sufrimento se axunta, se avencella co sufrimento de Cristo, adquire un valor sobrenatural, un valor redentor, un valor saltífico para o home e para toda a humanidade. Unha despedida, por tanto, a eses penitentes, soportando esa carga das responsabilidades da vida, das cousas fortes que nos ocurren a todos cotidianamente. Pasan despois deses penitentes por diante das nosas cámaras, despedindo tamén unha representación do que son todas as confradías ferrolanas, e xa despois esa banda de cornetas e tambores do Reximento de Infantería Mérida número 44, que fixeron tamén o seu acompañamento ao trono da Santísima Virxe da Piedade. E xa con este plano do Concello ferrolano despedimos esta transmisión que Televisión de Galicia estivo a ofrecer nesta noite, non podemos decir que preciosa dende o punto de vista meteorolóxico, pero sí dende o punto de vista fermosa na espiritualidade e que quede nas nosas almas e nos nosos sentimentos. O son precisamente desta banda que decíamos do Reximento de Infantería Mérida número 44. Despedimos, por tanto, esta conexión que desexamos fora do seu agrado e despedímonos, señores, non sin antes lembrarlles que mañá a 1 da tarde ofreceremosles tamén en directo, se o tempo permite, dende este sitial, a procesión do encontro. Señores espectadores, boas noites.